E no programa de hoxe falan os amigos da vaca condesa. E moita atención, porque hai declaracións que van dar moito que falar, sí. Uns segundiños, empezamos. A min criticar non me gusta moito facelo. Pero vouche dicir unhas cousiñas para que che queden claras. Quéixase de vicio. Sí, leva os mellores zapatos. Quere maquillarse, poñerse lazos. É que é unha vaca moi presumida. Eu penso que así vai moi mal. Esta vaca condesa ten que facer cousas interesantes, como a min, irse de compras. E logo facemos exercicio. Unha bolsa e outra bolsa. Bolsa para abaixo e bolsa para arriba. Un, dous, bolsa, bolsiña. Libera enerxía, vaquiña. A vaca condesa? Eu a vexo moi mal. Xa non é a mesma de antes. Eu non sei en que andará metida, pero cambiouche moito. Está moi rara. Nin siquera menea o rabo. Eu non sei si se volvería unha vaca tola desas. A vaca condesa. Dicían uns na praza: A vaca condesa está rara. Non brúa, non menea o rabo. Ni por las boas, ni por las malas. Murmuraban outros na tenda. Non quero andar facendo caca. Non corre, non turra, xa non se distrae mirando os trens. A vaca condesa era unha boa vaca, pero non facía cousas de vaca. Andaba soa polo prado, remoía noite e día, día e noite. Todos estaban preocupados. Si segue así, a vaca condesa vai perder a cabeza. Os seus amigos reunírense, os da corte e os do prado. Ata veu o cuco, que sempre ía ao seu. Que facer? Deixala en paz. Ao mellor, o mesmo podo axudar. Ao día seguinte, o merlo armouse de paciencia e díxolle: Grúa, vaca condesa, que me canso de cantar eu só. Pero a vaca, enfadada, contestoulle: É que me picou no cu o tabanco moi salvaxe. Si brúas, vouno buscar. Propúxolle o merlo. Mu. E como a vaca bruou, o tabán veu zumbando. Basta de queixas, vaca, dixo o tabán. Dalle cole e cala a boca. A vaca contestoulle un pouco celosa: É que a ovella dá moita leite, por iso o pastor a min nin me mira. O tabán díxolle Que chamaría pola ovella se meneaba o rabo con graza. E tanto meneou que case o esmaga. Ma, ma, non te queixes tanto, condesa. Móceme sin parar, porque ti non das leite nin nata. Laiouse a ovella. E que Brais non me dá coliflor da súa horta. Ben, irei por el si das leite, vale? E a vaca prometeu chegar a primeira á muxidura da tarde. Por que te enfadas, condesa? Preguntoulle Brais. Comerías coliflores se botases cacas grandes. Iso non é de vacas refinadas, replicou condesa moi colorada. É que as necesito para facer esterco. Ademais, Canelo ládrame polas mañás, o moi desvergonzado. Que pilla van! Se cagas, vouno a buscar. Vaia bosta. Esterco de primeira. Deixa de papar moscas, condesa. Díxolle o can. Que estás tan pasmada que me ras risa. Brinca e turra, a ver se me pillas. A vaca anoxouse e, bufando, perseguiuno ata o bosque. Todos rían ao ver a vaca de novo correr e bruar. Pero o cuco notaba algo raro e foi tras dela. Cando chegou ás vías do tren, a vaca parou e baixou as orellas. O cuco, que era moi cuco, viu que estaba triste máis que enfadada. Non estes triste, condesa. Xa brúas, xa das leite e tamén turras. A que vén esa cara? A vaca confesoulle que os viaxeiros do tren xa non a miraban. A condesa era unha vaca coqueta. O cuco pensou que aquelo tiña solución. O merlo perfumouna con lavanda. O tabán, nun bater de alas, rizoulle as pestanas. Brais enredou flores nos seus cornos. E Canelo iluminou o seu rostro con vagalumes. Cando máis fermosa estaba a condesa, saíu ao arco da vella. O vento trouxo a chuvia de pétalos de flores e os paxaros do bosque comezaron a cantar. E todo correu cando pasaba o tren da tarde, que ía á cidade. A vaca condesa lanzou un bruído triunfal. E os viaxeiros abraiados puxéronse a aplaudir. Bonita! Guapa! Hermosa! E os rapaces tirábanlle bicos á morea. Por fin, a vaca sorriu. Necesitaba los niños, como todos de cando en vez. Pensou o cuco. E, moi contenta, a vaca condesa foi para a corte, que xa anoitecía e aínda tiñan que muxir.